Segundo datos do Instituto Nacional de Estadística, en Galicia, case un 21% das persoas de máis de 64 anos viven soas e, en moitos casos, esta soidade non é voluntaria. Por lo tanto, o Consello hoxe acordou dar luz verde á estrategia galega para a atención á soidade non desexada. 145 millóns de euros, moitas medidas, algunhas xa estaban iniciándose, o que facemos agora é consolidalas, perfeccionalas e incluílas nun paquete moitísimo máis global. Hai moitas novidades, ahora explicar un pouco máis a conselleira, pero por destacarlles unha, a posta en marcha, iso vai ser inmediato, de redes de apoio local para detectar situacións de vulnerabilidade ou illamento entre persoas maiores, é dicir, persoas que están vivindo unha soidade non desexada. Vai estar formada por todo o que significa a proximidade, comercios de barrio, bares, cafeterías, farmacias, persoal que traballa moi directamente cos domicilios das persoas, carteiros, centros parroquiais, asociacións veciñais, por suposto, de incorporación voluntaria, serán as encargadas de dar a voz de alarma en caso de que identifiquen sinais preocupantes nalgúnha persoa maior que teñan próxima.